Radio Nacional de España. Crónica de Galicia. E facémolo cunha entrevista. Cada 29 de febreiro nos anos bisiestos celébrase o Día das chamadas enfermidades raras, porque o 29 de febreiro tampouco é habitual no calendario. Por iso, cando non se dá o caso, conmemórase no último día de mes, como foi este sábado. E hoxe, que sería día 29 se fose ano bisiesto, acompáñanos nos estudos de Radio Nacional Carmen López, directora sociosanitaria da Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Carmen, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Comecemos, se lle parece, por definir que é unha enfermidade rara. Bueno, pues en España se sigue a definición da Unión Europea que define a enfermedade rara en base á prevalencia. Son aquelas enfermedades que afectan a menos de 5 personas cada 10.000 habitantes. Digamos que esta é a definición cuantitativa, pero logo hai aspectos cualitativos que os unen, non? Pois son enfermedades moi difíciles de diagnosticar, con moi poucos tratamentos, casi un porcentaxe moi elevado delas supón padecer unha discapacidade, dependencia, necesitan moitísimos cuidados. A súa orixe é maioritariamente xenética? Sí, máis do 80% das enfermidades raras teñen esa orixe. En Galicia hai algunha que teña especial incidencia? Hai uns anos falábase da glucoxenose. Sí, bueno, digamos que non sei se porque ataxia da Costa da Morte ás 46, non? Que hai moitos afectados nesa zona da Costa da Morte, pero eu non me atrevería a decir con rigurosidade cal sería en este momento en Galicia a enfermedade máis prevalente. Si o mellor por grupos de enfermedades, non? Pois temos as metabolopatías, que son centos de enfermedades, temos as enfermedades neuromusculares, que tamén é un conxunto moi amplio de enfermedades, pero logo comparten, non? Signos e síntomas. Claro. O que sí que podemos dar o mellor son cifras, non? Estímase que en Galicia as enfermedades raras afectan unhas 200.000 persoas, isto é correcto? Sí. Non sei se podería haber máis, pero sen diagnosticar. Sí, cada ano entre 1.000, 1.100, 1.200 persoas que acuden a Feguerec en busca de apoio e colaboración, digamos que dese porcentaxe, entre un 14 e un 17% veñen buscando axuda, co cal cabe esperar que hai un porcentaxe para nada desestimable de xente que aínda está sen diagnosticar. Canto é o tempo medio que se tarda en recibir un diagnóstico? Porque, claro, os médicos síntomas non cadrarán, non? Co que acostuman os médicos. Sí, a verdade é que as cifras, aínda que estamos avanzando, nas cifras avanzamos pouco. Entón, según os últimos datos, digamos que máis dun 50% das enfermedades raras teñen unha demora dun ano. E o tempo medio de demora está en máis de 6 anos. Máis de 6 anos? Toda unha infancia. Entendo que haberá enfermidades que poden empeorar, non? Con ese tempo. Hai casos de pacientes que se agravasen por culpa de non recibir esa resposta máis inmediata. O tempo é clave en todo, pero nas enfermedades raras nunha maneira especial. Non ter un diagnóstico certeiro en un tempo precoz, pois pode marcar a diferencia entre vivir e morrer, ou entre ser unha persona dependiente ou non selo, e sobre todo porque, ademais, o diagnóstico é a porta de entrada a un posible tratamento se houbera. Claro, máis dun estará xa feito a escoitar, será o estrés, será a ansiedade, non? Sí, de feito, hai grupos de enfermedades, sobre todo o grupo de enfermedades autoinmunes, que ao final, non? Os signos, os síntomas están aí, pero digamos que non hai ningunha proba obxectiva, non? O estudio xenético non dá ningún tipo de resultado, e nos encontramos aquí maioritariamente, non? Afectando a mulleres, pois que moitas veces acaban nos servicios de saúde mental, non? E de repente, pois bueno, unha proba ou un profesional, non? Toca a tecla que ten que tocar, de repente, pois dá un diagnóstico. É moi importante. En realidade, que a búsqueda de diagnóstico, a persoa está buscando unha mala noticia, non? Pero é tan importante
saber o que tes. É un alivio psicolóxico. Totalmente. Hai un alivio inicial da angustia, porque ademais, como vas a afrontar algo que nin siquiera ti, nin os profesionales que che atenden, se sabe que é o que tes que afrontar. Entonces, no momento que cho din, aínda que sea unha mala noticia de entrada, hai un alivio da angustia e logo empeza o seguinte recorrido, non? Que é a búsqueda do tratamento. que son escasos, non? Cantas enfermidades teñen un tratamento a día de hoxe? Bueno, pois mira, solo un 6%, según tamén os últimos datos de Eurordis, un tratamento que non estamos falando dun tratamento curativo, non? Pero sí un tratamento concreto para esa enfermedad. Os restos dos tratamentos son sintomáticos, moitos non farmacolóxicos. Dos non farmacolóxicos, desde logo sabemos moitos as organizacións de pacientes. Claro, como podedes axudar vos cando unha persoa ten un diagnóstico, non ten tratamento, ou sí, pero bueno, é un tratamento que non lle vai curar a enfermidade. Como pode axudar a Federación a acompañar a estas persoas? Bueno, pois a Federación e todas as asociacións que hai en Galicia, que son moitas, fundamentalmente o que facemos é informar sobre a enfermedad, formarnos constantemente, día a día, porque sempre pode aparecer chamando a nosa porta alguén que non temos nin idea, eu falo por min. A veces hasta me costa pronunciar o nome da enfermedad, pero eso non quere decir que non teñamos a capacidade de facer o camiño con eles e buscar recursos e resposta, que eso é o que facemos as asociacións. Informamos, acompañamos e a veces cando procede tramitamos. Despois, o que falaba antes, todo ese tratamento non farmacolóxico, tratamento rehabilitador, a fisioterapia, a terapia ocupacional, a logopedia, a neuropsicoloxía e tamén o apoio e tratamento psicolóxico a través da psicoloxía clínica e sanitaria en tempo e forma. Claro, falamos de enfermidades en moitos casos crónicas ou degenerativas. A familia tamén é unha parte moi implicada, e máis tendo en conta que moitas das enfermidades son diagnosticadas cando os pacientes son cativos, son nenos. Sí, de feito, as familias son as primeiras, non, en empezar o recorrido para buscar respostas. Eu sempre digo que un membro da familia ou máis, cando falamos de enfermedades xenéticas hereditarias, non? É o que porta o síntoma, pero o síntoma o padece todo o entorno familiar. Por eso as asociacións de pacientes abordan no seu conxunto. En realidade, os nosos indicadores en saúde non son unha resonancia, non son un TAC. Os nosos indicadores en saúde desde as organizacións de pacientes é o impacto que ten a limitación do sistema ou de algún profesional na vida, no día a día. Eso é o que nos chega a nós. E sobre eso traballamos tendo moi presente a testemunha dos pacientes e das familias. Estamos a conversar en Radio Nacional con Carmen López, directora sociosanitaria da Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Falemos agora do que se fai desde as administracións. Esta era a declaración institucional que se leu este mesmo mércores no Parlamento. Escoitamos o presidente da Cámara, Miguel Santalices. O Parlamento de Galicia declara a importancia de, primeiro, impulsar a investigación e o coñecemento para ter máis información sobre a orixe, a evolución, o tratamento e o pronóstico das enfermedades raras. Segundo, lograr e asegurar o acceso en tempo e en condicións de equidade ás probas diagnósticas e aos tratamentos e terapias. O compromiso está, pero como se ten que abordar? Como se asegura o acceso en tempo ás probas diagnósticas? Porque moitas veces non depende só dun especialista, é algo que se ten que abordar de forma multidisciplinar, digamos. Totalmente. Oxala, a resposta definitiva estuvera en mans de un virtuoso, non? Pero non é así. Son equipos que teñen que traballar de maneira integral, de forma que o que fai un repercute sobre a alternativa que pode ter outro. E o acceso a un tratamento precoz certeiro ten que ver ca investigación, ten que ver co cribado neonatal e co acceso aos recursos. En enfermedades raras, como che comentaba antes de empezar, non? Sí. Esta entrevista. Para dos micrófonos. Sí, que me preguntabas.
hai moitísima mobilidade xeográfica, sobre todo por o tema dos CESURES, non? Dos centros, servicios e unidades de referencia a nivel nacional. Entón, para nós, non só é importante que se avance en Galicia, que se avance en Murcia, é importante que no momento que ti pisas fora da Comunidade Autónoma de Galicia, que os recursos non sexan diferentes. O tema do cribado, a verdade estou insistindo moito neste tema, porque o cribado neonatal salva vidas. Non pode ser que en función donde naza o teu fillo ou a túa filla ti vas a ter dereito a ter información en poucos días a enfermedad que ten e inmediatamente acceder a un tratamento. De feito, a Comunidade Gallega e Murcia son unhas das comunidades que máis enfermedades prácticamente metabolopatías criban. Bueno, de feito, a Consellería anunciaba o ano pasado un plan estratégico ata 2030 que contemplaba precisamente un cribado neonatal con 12 novas patoloxías, tamén máis formación profesionais, accesibilidade nas terapias. Estades a observar xa resultados positivos? Sí, de feito nos convocou a Carmen Durán, a directora de Saúde Pública, para comunicarnos, ¿no? Cal era... Como veíamos, isto é, por suposto, con unhas expectativas moi positivas, non? O feito o compromiso de saúde pública, a hora do diagnóstico, a hora do cribado neonatal, que é a línea unha da estrategia, non? Tamén a estrategia se está traballando na línea 2, era uns deberes pendientes, unha tarea pendiente que quedou na primeira estrategia, que nos pareceu fantástico, que a nivel de Galicia, como comunidade, a Consellería de Sanidade, de alguna maneira, reconocese, porque é recoñecer realmente que o sistema ten que ter un tratamento diferente a este grupo, a este colectivo tan amplio en seu conxunto de enfermedades. E agora, na segunda estrategia que ti nombrabas, 2025-2030, máis executiva, máis operativa, esperemos que se superen eses tempos tan longos de demora no acceso aos estudios e asesoramento xenético, non? Que sería a línea 2. Un 30%, non? Creo que era o objetivo. Sí, reducir os tempos de demora. E todo isto ten que vir acompañado da investigación, como tamén apuntaba esa declaración institucional que escoitábamos. Debe doer pensar que como son eu uns poucos máis, non paga a pena, non, investigar, porque non interesamos. Sí, bueno, eu teño moi claro. Ao final, por lo menos os que maioritariamente sacan un tratamento son os laboratorios farmacéuticos, a industria farmacéutica, e non son ONGs, son empresas. O que non pode ser é que tantos cartos invertidos, tanto tempo invertido, e que logo se den tantas dificultades no acceso, non, ao resultado de unha investigación. Entonces, o procedimento, desde logo, ten que mellorar, non? Eu son unha defensora acérrima do mecenazgo, da filantropía, aínda que non forma parte, non, da nosa cultura, pero nas enfermedades raras, aquí temos que participar todos. Ten que incrementarse a investigación, temos que conseguir esa cooperación pública-privada. A sociedade civil tamén está poñendo, de verdad, que a veces che doe, non? Como profesional, ver o esforzo das familias. Fai pouco me reunín en Santiago co papá dunha nena con un síndrome ultra raro que nos pedía axuda. A verdad me emocionou moito cando me decía, porque eu lle decía, é por un ensaio clínico en que está en fase 1 e 2 en Eslovenia, eu lle comentaba, Juan Luis, pero en esta primeira fase non chega para a túa filla. El me decía, pero abrindo esta porta, aínda que ela agora non se poda beneficiar, se poden beneficiar moitísimos nenos e nenas e nos vai a facer a avanzar para que poda chegar para a miña filla. E se non pode chegar, pois é sorprendente como soportan, de verdad. É unha lección totalmente de vida. E como lle podemos dar a volta a esa idea de non interesa porque son poucos os afectados? Por que sí nos debería interesar como sociedade? Mira, pois nos ten que interesar, evidentemente nos vamos a ir ao lema, ¿no? Porque cada persona importa, porque ti importas, eu tamén, o teu compañeiro que está aquí detrás do cristal importa, porque sin el
ti e eu non estaría gravando, non estaría coidando esos detalles tan finos para que isto salga ben. E che vou a decir máis, é moi raro que alguén non teña preto de sí a alguén que padeza unha enfermedade rara. Mañán che pode tocar a ti. Entón, a min que me toca estar do lado neste momento da mesa que presta axuda, e a ti que hoxe te toca estar aí, dándonos visibilidade, é a mellor posición que podemos ter. Entonces nos temos que deixar, como digo eu, os cornos para intentar buscar respostas e mellorar a vida destas persoas, porque mellorando a vida delas estamos mellorando a nosa. Carmen López, directora sociosanitaria da Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Grazas polo seu tempo con nos en Radio Nacional. Moitísimas gracias a ti, foi un placer e me sentí moi a gusto.